ábrelle a porta á cultura. Moi boas, estamos aquí con Alejandro Tobar, Celia Recarei e Moisés Barcia para facer unha breve presentación dos tres, empezando de dereita. Está Alejandro Tobar, que é lucense, e a finais do 2011 fundou Ugin e Munin. Ao longo destes anos, Ugin e Munin trouxo para o galego obras de autoras e autores como Raymond Chandler, Sartre, Siri Husbeth, Stefan Zweig ou Hammett, obras procedentes de linguas como o grego, o éuscaro, o sueco, incluso o ano pasado unha obra do aranés occitano. Celia Recarei é de Dodro, fundou canda a Carlos Valdés a editorial Irmás Cartoné no ano 2014. Virginia Woolf, Catherine Mansfield, Nella Larsen, Jane Austen ou O conto da criada de Margaret Atwood son algúns dos títulos que podemos atopar no vosso catálogo e moitos deles traducidos por ti. Moisés Barcia, moañés afincado en Cangas, fundou no 2005 Rinoceronte Editora, nese sentido a editorial decana respecto ás editoriais especializadas en traducción do país. Ten traducido o galego dende Tolkien a Roald Dahl, Coefe, Mark Haddon, Kathleen Moran e un longo etcétera. Dende Rinoceronte trouxo por vez primeira ao galego obras de linguas como o finés, o islandés ou húngaro. Imos comezar un pouco coas orixes de Irmás Cartoné, de Ugin e Munin e Rinoceronte, porque creo que vosos tres tedes en común que fostes traductores antes de editores, así que como foi o paso de pasar, de traducir non de traducir a editar, porque compasinades os dous labores. Se vos parece, comeza Moisés porque ti son máis antigo o que abriu o camiño e o que leva máis anos traducindo. Moisés. A verdade que xa uns anos, pero supoño que simplemente sería a constatación de que non sendo o oficio de traductor en Galicia especialmente ben remunerado nin considerado, pois era moi pouco o camiño que había que percorrer ata editarse ao mesmo, non? Creo que foi cando estaba traducindo para a editorial Galaxia Oliver Twist de Dickens, que a verdade que foi un labor moi satisfactorio e moi agradable o da realización da traducción, pero quizáis os aspectos anexos á edición, todo o que non era traducción, me deixou un pouco insatisfeito, digamos. Pensei que de perdido o río, en fin, que hai unha idade para facer cousas absurdas e todo o resto da vida para arrepentirse, entón estamos aí nesa etapa ainda, a ver se nos arrepentimos ou ainda non. Si, nos chegamos 6 anos despois, en 2011. No meu caso é unha empresa case unipersoal, somos dous autónomos, máis unha terceira persoa contratada para a corrección, nos momentos hai que contratarla, e despois encargamos fora actualmente o 60-70% das traducións, pero en inicio pensáramos en facer o 50 nós e o 50% encargalas. Eu estaba en Dinamarca, eu levaba daquela pasara 2 anos, 5 anos en Madrid, 2 anos en Marsella, 4 anos e pico en Dinamarca, fixera un par de traducións ao galego, unha delas para Urco, vin que unha das maneiras de volver era ocupar un pouco o espazo completo, non somente o da traducción, senón tamén ocupar a edición e a corrección. E así foi o noso comezo, ou o meu comezo. Bueno, no meu caso é que tampouco diría que pasei da traducción á edición, sempre foron cousas un pouco en paralelo, tanto por formación como por experiencia profesional. Eu estudiei traducción, entón xa empezas, aí xa traduces diariamente, non? Xa o proxecto de fin de carreira xa foi unha traducción literaria e tal. E despois xa me formei en edición, fixen un máster e empecé a traballar en Madrid na editorial Santillana, nun proxecto así que tiñan aí de formación online e tal. E bueno, máis ben foi un pouco, máis que o pasar do que dicía Moisés da traducción a tal, era un pouco
pouco o pasar de estar facendo determinados labores para outros e temas que igual che interesaban relativamente a facer traballar textos que... Porque son moitas horas, cando traballas, editar a edición de mesa, de darlle forma a un texto de tal, igual que a traducción, son moitas horas en textos que non che interesan, carga, né? A Carlos coñecino un pouco nesa... Carlos, que a outra parte de Irmás Cartané, coñecémonos traballando na editorial, bueno, fomos pasando moitos anos de colaborar con outras editoriais en Madrid, de facer un pouco de todo. Nos nese ámbito fixemos un pouco de todo, desde correccións, traducións, avaliación de manuscritos para editoriais grandes e tal. Entón, ao final, colles un pouco todo iso e xa nos lanzamos, seguimos facendo moitas desas cousas para outra xente. Pero colles un pouco iso e canalizalo para dedicarlle tempo, non é o único que facemos, Irmás Cartané, entón, dedicarlle tempo ás cousas que realmente disfrutas. Porque pensando en todas esas alumnas e alumnos, por exemplo, que están na facultade de traducción, podería... Unha das grandes preguntas, poderíase vivir hoxe en día da traducción literaria porque vendo os vosos catálogos, vos traducides en un grande número das obras que tedes en voso catálogo. Tamén nos tres como traductores, aparte de traducir para as propias para as vosas editoriais, tamén traducides para outros sistemas literarios, para outras editoriais e Moisés para outras editoriais dentro da propia Rinoceronte, como Susibooks, pero non deixa de ser tamén traducir para castelán dos vosos... Eu creo que está moi claro que non se pode vivir da traducción literaria en galego. O galego é un sistema literario moi pequeno, ademais hai un índice de lectura moi baixo dentro da comunidade autónoma e hai dous sistemas lingüísticos e literarios en paralelo. Un deles, ademais, que é o que se beneficia de todo o poderío logístico, económico, a nivel de presenza, publicitario, etc. Pensade que do total de libros que se venden en Galicia, que non son moitos, porque Galicia non é das comunidades máis lectoras, alrededor do 5% é o que se vende en galego, non falo de traduccións. E despois, claro, a xente é moi doado atopar un libro dun autor internacional en castelán, probablemente unha edición que se cadra lle guste máis que a galega e moi probablemente máis barata, e despois que hai autores ou obras de outros autores que non están nin se espera por elas no ámbito galego. Entón, como digo, moi difícil que haxa unha masa crítica suficiente como para que se poida vivir disto. Non é unha cousa exclusiva do galego, que moitas veces tendemos a pensar que nos aquí vivimos unha situación dramática, depende de con que o compares. Se comparas coa situación de Islandia, onde todo o país ten a poboación de Vigo, máis ou menos, e ten un sistema editorial, unha saúde magnífica, pois evidentemente estamos mal. Pero se comparas con outros ámbitos lingüísticos non moi recuados, como o bretón en Francia ou o occitano, etc., pois estamos bastante mellor. Entón, poder non se pode vivir da traducción, tens que compatibilizar con alguna outra cousa ou facer traducción porque che gusta, non sei, doarlle o teu esforzo ao público. Pero hai un mercado, hai un sistema, o que pasa que hai que adaptarse a ele, ser consciente das súas limitacións e das súas características. Bueno, engadiría que da traducción literaria non son o galego, é moi difícil vivir da traducción literaria, o español en España é moi difícil vivir tamén, porque o funcionamento do sistema editorial español tamén é moi, nese sentido, moi precario. Ese tipo de... a maneira de funcionar
todo ese tipo de traballos é moi difícil vivir deles. Do que sí se pode vivir é da traducción en xeral. Eu o que lle diría a calquera persoa que estudia traducción e quere ser traductora, do que sí se pode vivir é de traducir outras cousas, aparte de literatura. A traducción comercial está pagada moitísimo mellor que a traducción literaria, da orde de 3 e 4 veces mellor ou máis. Se alguén quere dedicarse en exclusiva á traducción, si se pode vivir tranquilamente diso. Eu combinaría as dúas traduccións, a traducción de cousas que che gustan, literatura e tal, e a traducción de moitísimos textos que traducir que están moito mellor pagados, bueno, por moitas cousas, non? Son outros mercados ou outras circunstancias que si permiten viver da traducción. Alejandro. Eu son unha excepción, porque é certo que di Moisés, é certo que di Celia, pero eu vivo da traducción literaria, o que pasa que da traducción literaria o castelán e o galego. Se vivise soamente da traducción literaria ao galego, estaría en 600 eurista. Entón, bueno, quen queira entender que iso é vivir, vale. Pero, ainda así, mesmo en 600 eurista, é unha excepción. E quen comeza, pareceme imposible, pareceme inviable. Creo que hai que ter unha trayectoria de algúns anos atrás e que che entre un ritmo de 25 ou 30 libros ao ano. Algúns pequeniños, algúns poden ser de 15 e 20 páxinas para nenos, outros poden ser macrolibros de 1,000,000 e pico de caracteres. Así sí, eu xa digo, tiven a sorte que os últimos 5 anos vou concatenando moitos proxectos de moitas editoriais distintas, porque se me tivese que cinguir o que manda a Alianza, son 2 libros ao ano. Se me tivese que cinguir a miña parte como traductor en Hugin e Munin, son outros 2. Agora, sumado, no meu caso, ata o momento... Sí, o sea, pero tens que combinar... Sí, tens que combinar completamente. E, de feito, hai veces que a min, económicamente, me sería máis rendible traballar para outros. Traballar para outros que traballar para min mesmo ou que facer o labor de traducción ao galego. Pero, bueno, a min compensa facelo así. Vendo os vosos catálogos, tedes uns catálogos editoriais moi heteroxéneos, e así que surde así a pregunta que cando publicades traducción, como escolledes os títulos e as obras que aparecerán nos vosos catálogos? Porque teño escoitado múltiples razóns. Dende o gusto persoal de que unha obra aínda non está traducida a galego e gustavos moito e queredes que estea, porque hai obras canónicas que deberían de estar en galego e aínda non están, e tamén, evidentemente, por cuestións económicas, de que pensades de que un libro sí que pode ser rendible traducirlo ao galego. Nos vosos casos, como seleccionades as vosas obras? Empezo eu. Nós temos unha media de edición de 11 títulos ao ano. 8 deles son fixos que van aos escritores. Entón, sempre facemos o calendario editorial a 2 anos vista. Dese calendario editorial calculamos entre un 35 e un 40% de libros con dereitos, os restos sen dereitos. Xa dixen antes que agora estamos no 70% de encargas fora, o 30% feito, polo menos entre 30 e 40 feito por nós. Todo ese conxunto é mirado económicamente, xa digo que o ano editorial non há un único libro, pareceme que é unha clave. E as razóns acabas de dicilas ti, ás veces as escollas dos títulos creo que non nos solapamos, porque a min algunha vez preguntaronme se había sitio para tantos. Digo, bueno, sitio hai, de feito habería case o dobre se tivésemos un país máis normal, pero as escollas dos títulos no noso caso xa digo que son así, logo tratando de non solaparnos co resto, de non solaparnos, algunha vez nos falamos de... Sí, nos consultamos, sí. E traer o que ti dixeches, mesturar as obras canónicas coas obras máis de actualidade, aínda que, por exemplo, iso fai no máis, creo que Rinoceronte, libros máis actuais, que vai por esa liña. Nos imos máis con ir máis cartón en libros... Nos temos máis posibilidades de solapamento con... Igual que antes falabas ti das linguas, mencionaste que sacaban, non sei se xetes o ruso ou non sei cal dixer, bueno... Sí, o ruso, o grego, no noso caso... É certo, que pasa que no noso caso é máis puntual, o máis do case o 60% súmano o inglés e o francés. Despois ven o italiano con 8 obras ou o alemán con 5. Pero logo temos moitas outras dunha única obra. O aranés, mencionaches, ou está aí... pois o éuscaro ou o catalán, pero quen traballa as linguas foráneas máis é Rinoceronte.
ou que o facía máis antes. Non é así, Moisés? Nós a verdade é que como levamos xa 15 anos temos unha certa mínima ainda, pero unha certa perspectiva, podemos ver unha evolución que se produciu dende o enfoque inicial que tiña máis pretensións de abarcar, de completar ocos, de asaltar linguas das que nunca se traducira o galego, cal era bastante absurdo, ridículo, incluso vergonzoso, porque estamos falando de linguas de países da Unión Europea, que seguro que hai estudantes Erasmus deses países aquí, estudantes de aquí neses países, non? Pero era curioso que nunca se traducira do finés, do húngaro, de moitas outras linguas europeas. A verdade é que a propia experiencia nos demostrou que, aínda que de cara ao público, pois si se aplaudían estas iniciativas, a verdade era moi limitada a xente a que lle interesaba unha obra do húngaro ou do finlandés. Entón, cando chegamos aos 10 anos de vida na editorial, houve un proceso de reflexión no cal se reenfocou o perfil cara ao que nos dirixíamos, e por unha banda ampliamos o número de títulos de ensaio. De feito, boa parte das novidades recentes son ensaio, aínda que non o ensaio sisudo que pode pensar máis de un, pero, por exemplo, o libro instrumental de James Rhodes, ao final, ficción non é. Ese tipo de obras, pois, aceptabas un pouquiño mellor por parte do público. Tamén nos prestamos un pouco ao xogo publicitario. O publicitario refírome a, pois, usando as redes sociais, pois, por exemplo, citando de novo a James Rhodes, é un autor que pois, ten moito predicamento, que se promociona el só, entón pois, era interesante incluir todo isto, non? Entón, no noso caso, houve unha evolución, houve unha aprendizaxe, porque ao final o que nos motivaba, evidentemente, nos o queremos producir libros en galego, nutrir o sistema literario e lingüístico, pero tamén nos gusta vivir disto, que a empresa sexa rendible. Entón, como efectivamente, a medida que se incorporan novas empresas, pois cada unha acomódase no seu espazo vital, nas súas preferencias ou naquele sector no que ve que se desenvolve mellor, conecta mellor co público que lee ese tipo de obras. É normal, é o ideal, e efectivamente hai sitio para moitos máis, é dicir, se se incorporasen 3 ou 4 selos novos, o cal vexo difícil porque espazo hai, pero que non hai lectores que demanden esas lecturas, pois sen ningún problema estou pensando, non sei, pois nun selo que se especializase nos clásicos rusos decimonónicos ou nos franceses, anda que xa hai moito dese ámbito publicado por Cartoné, non? Pero é o que cabería esperar. Entón, volvendo á túa pregunta inicial, que era por onde nos guiamos a hora de elaborar o catálogo, ao principio era desa maneira, intentábamos ser comprensivos e abarcar ocos, e agora ao final detectamos unha zona na cal nos desenvolvemos con certa comodidade. Unha boa parte do público coloca aí xa rinoceronte, entón a veces queda decepcionada cando facemos outro tipo de cousas, non? Ou preguntan en Twitter, isto que non o vades sacar? Digamos que nos colocaron aí, agora xa non temos moita complicación porque temos que tirar por esa línea. Alejandro, ti falabas antes do tema de que no vosso catálogo sí que estudiades o tema de obras con dereitos, obras sen dereitos para ter unha porcentaxe. É necesario para a supervivencia deses proxectos editoriais traballar con obras, sobre todo ao principio, nos vosos casos, que moitas das vosas obras que eran títulos do século XIX ou comezo do século XX, no caso de Irmás Cartoné tamén, no caso de Rinoceronte tedes a colección Vétera, onde traducides obras clásicas. É necesario tamén para a supervivencia dos proxectos editoriais, polo menos ter ese colchón de que sí que traducides, pero por outra banda aforrades os dereitos de autor. Bueno, eu non diría necesario. Claro. Home, porque o aforro tampouco é, quero dicir, non sei, a única cousa así pola que pagamos os dereitos é o de Margaret Atwood.
tampouco é a ver, os dereitos ao final tamén se pagan en razón da tiraxe que ti vas facer, os axentes cos que tratas entenden onde se vai publicar normalmente, vamos, dá a mi impresión. Tampouco é un gasto, pero no noso caso ten máis, o sea, é un pouco unha combinación das dúas cousas e non supón un aforro, pero tamén é unha cuestión de preferencia, de gusto. De selección de obras. No noso caso, as obras libres de dereitos non nos supoñen ningún... É dicir, non funcionan mellor a efectos de rendibilidade, todo o contrario. É dicir, é preferible pagar dereitos de autor porque probablemente ese autor ou esa autora ten máis visibilidade, a xente interesalle máis, é unha cousa novidosa, é unha temática actual, e aínda que un autor clásico non teñas que pagar os dereitos de autor, vai ter unhas vendas moi residuais. Ti falabas do caso de Vétera, eu creo que xa é unha cousa moi aparte, é dicir, as épocas dos títulos tanto de Huyn como de Cartoné non están tan recuadas como as nosas de Vétera, o sea, o que facemos nos en Vétera é entrega a causa, é amor á arte. Os libros de Vétera véndese moi pouco como cabe esperar, porque vamos, é un tipo de edición, é unha selección de obras pois que quizá tería máis sentido nun ámbito académico ou quizás pois sendo iniciativa de algunha administración ou de algunha institución. Aquí non hai ese impulso, nin se detecta esa necesidade por parte das forzas vivas, pero si hai unha nómina de xente fantástica capaz de traducir, pois, por exemplo, o Código de Hammurabi, que é o próximo título que vamos sacar, en galego, traducido directamente dende o asirio. Entón, aí, como digo, hai algo máis, o sea, non busques niso rendibilidade porque non hai rendibilidade en absoluto. Aí o que hai, pois, é unha vontade de facer país e de axudar no que se pode. E co tema dos dereitos, hai anos escoitei a un editor que falaba respecto a isto, de que un dos problemas do Estado español cos dereitos de autor é que moitos asentes ou moitas editoriais vendían os dereitos de determinados libros ao Estado e non directamente sen ter en conta as linguas que no caso do Estado español hai. Non sei se ainda segue sendo así ou de que as obras que se vendan ao Estado español e que se xa logo a editorial que compra eses dereitos que se encargue logo de... Eu en 15 anos nunca vin iso, pareceme que é un mito que alguén pois a mellor é unha lenda urbana, así que non sabía. Eu escoitei a un editor hai moitos anos, tampouco sei que hai de realidade niso ou se ten algo de lenda urbana. Pero que ti cando negocias, non? Ti xa ti especificas que é o que ti queres publicar a hora de negociar, o sea, cando falas coa xente ou con quen corresponda, xa especificas a lingua ou tal, e pode, a ver, supoño que se puido dar algún caso en algún momento de algún gran grupo editorial que compre os dereitos, o sea, digo, a nivel estatal, que compre os dereitos para toda España, toda Latinoamérica, para iso sí, para linguas, non sei se lles compensa para bloquear as outras linguas. Igual no caso de Harry Potter, agora que lembro, pode que fose así, porque a editorial que o publicaba en castelán viulle posibilidades e de feito coeditaron. Claro, porque en galego demorouse moitísimo porque Salamandra non tiña reservados os dereitos e só admitía unha coedición, pero penso que é unha cousa moi excepcional. De feito, para a maioría das axencias, España é un país maravilloso porque poden vender o mesmo libro 4 veces. Entón, venden, digamos, a edición normal, que sería a edición en castelán, e logo están afeitos a que lle veñen, pois iso, os galegos ou os cataláns, bueno, os cataláns ainda teñen certo poderío, pero os galegos e os vascos, que falan unhas tiradas de risa, están, digamos, dispostos a que lle dean o que sexa, será benvido, porque vai a saqueta e vender outra vez no mesmo territorio o mesmo libro. Bueno, pois imos pasar á relación do público lector coa literatura traducida ao galego. Actualmente hai 3 editoriais especializadas en traducción que levades moitos anos publicando, pero logo tamén hai outras editoriais de carácter máis realista como
Galaxia, Xerais, Calandraca, Urco, que tamén todos os anos poñen no mercado obras traducidas. Entón, dá a sensación de que o lector e a lectora galega sí que aposta pola traducción, non? Eu creo que non. Eu creo que esas editoriais que mencionas, Agas Calandraca, que ten unha liña moi concreta que vai sacando, os outros son testemuñalmente van sacando obras. Xerais e Galaxia. Urco agora pois está un pouco de capa caída. Sí, pero tamén estivo moitos anos Estivo moitos anos sacando gótica, ciencia ficción e fantasía. Pero eu creo que o lector galego a traducción temos un campo difícil. Nos polo menos traballamos sempre cunhas primeiras tiraxes inferiores a 300 exemplares. Ben é certo que na práctica totalidade conseguimos esgotalas. Chega unha segunda edición, pero somos un país de 2.700.000 e pico mil. Non, 300 exemplares, se se dan vendido, pues non deixa de ser unha miseria. Non sei no vosso caso. Bueno, nos estamos xa facendo tiraxes máis altas, pero eu creo que non, para min o problema é ao mellor é unha contradición, é o que vou dicir, igual é un pouco así, tendo en conta que somos unha editorial especializada en traducción. O problema é que distinguimos entre literatura traducida e literatura non traducida. Eso noutros sistemas editoriais non se dá. É dicir, ti pensas xa te digo, é contradictorio definíndonos como nos definimos, pero ti pensas no ámbito español, pensas en Capitán Swing e non pensas, é unha editorial especializada en traducción. Probablemente, non sei se alguén o definiría así, pero realmente a súa produción, a maioría, son traduccións. É dicir, creo que aquí é como que inda o de traducir ao galego nos resulta novidoso, ese é o problema que temos. A nós tennos pasado, cando vas a serie como Culturgal ou tal, non? A xente ainda ten unha relación coa traducción ao galego como se a traducción ao galego é algo exótico, algo curioso e peculiar, cando fronte á traducción ao español. A traducción ao español a xente non ten na cabeza que é unha traducción. O sea, a xente lê Virginia Woolf, os que leron Virginia Woolf antes de que estivese traducido ao galego non pensan que non teñen tanto na cabeza que leron unha traducción. Teñen na cabeza que leron esa autora, que leron esa obra. Non a leron, a maioría non a leron en inglés. Entón, creo que ainda hai unha relación un pouco eu creo que dá no cravo completamente, Celia. O sea, ese retrato que fixo é exactamente así. Eu engadiría máis senos editoriais españois como Acantilado, que creo que exclusivamente publica traducción. Nórdica exclusivamente publica traducción e ninguén o ve como unha editorial de traduccións. A xente, cando se achega ao galego, pues, eu acordo que cando ainda existía Ander, a librería esta que tiña Xaime, e algunha vez teme cadrado que chegaba alguén por ali, pues, xente metida coa lingua e tal, que apetecía ler en galego e preguntaba, bueno, pues, a ver, o premio Xerais ou non sei que, ou non sei canto, e dicíalle daquela, hai 12 ou 13 anos, mira isto, aquí, pero iso non é galego. Bueno, non é galego, pero non queres ler en galego. Sí, bueno, pero iso xa está anagrama e tal, zumba. Entón, ese é o problema, que a xente, o sea, que o número de libros que se ven en galego son moi poucos, e aparte deses libros en galego que son traducidos, é aínda máis minúscula. Entón, eu non sei cando isto se normalizará. Iso de feito vese tamén na fala, cando a xente moitas veces está a falar en galego e fai pois outro día li un libro fantástico de Shakespeare que me quedaba por ler, El Rei Lear. É boísimo, como que El Rei Lear? Pero Shakespeare que escribiu con... Non, home, non é o Rei El Rei Lear, é o Rei Lear que ademais o tes traducido. Pois iso vese seguido. Sí. E iso, nos pasounos exactamente iso tamén o de mira, foi ademais aí enfrente no Mercado da Estrela este Nadal pasado, que estaba eu aí, non pedíamos un posto e tal, e pasan dúas señoras, e entonces apañas a mirar, ai, mira, que chulo, que tal, non sei que, e dillo outra, pero eso non é libro
eso está en galego, pero non é libro galego. Sabes? É esa... A min o que máis me chocou destes anos foi comprobar iso, que incluso xente que lê en galego, xente incluso que escribe en galego, ten unha prevención cara a traducción ao galego. Ahora leo unha traducción ao español sin ningún tipo de prevención, Eu penso que estou lendo unha traducción. Penso que pensan que lle rouba, é dicir, que hai unha visión así de, pois non sei, de sindicato do escritor galego, e pensan que se na cota do libro galego vai unha parte de autores forasteiros, pois xa eles deixan de vender, debe ser algo así, porque senón non me cabe, é dicir, que teña esta visión, pois unha persoa pois que o mellor se incorporou tarde a lectura en galego e tal, e está habituada a ler traduccións ao castelán, pode entendelo, pero un escritor en galego, un militante da lingua que diga isto, é unha cousa inconcebible para min, e me cargo varias veces de Sí, pero eu non creo que sexa tanto iso como... Sí, que non temos ainda esa... Non o temos normalizado, pensamos... É unha... Carlos digo moitas veces no programa este. Hai un problema ás veces de folclorización da lingua e da cultura galega, non? Fíxose... Bueno, eu creo que son procesos e terá a cousa que ir cambiando, non? Pero fíxose moito fincapé no noso, no tal, e quedámonos un pouco, e eu creo que é un perigo moi grande para unha lingua, coa idea de que só serve para falar de nós, e do noso o inmediato. E xa todo o que sexa falar de outras cousas parece que ten que vir por outros medios. Ou non hai para todos, primeiros galegos, algo así tamén debe haber. Sí, non sei, a mí, por eso eu creo que é necesario que haxa, pois eso, cada vez máis traduccións e que vexamos expresado en galego, teñamos expresado en galego, pois eso, a literatura universal, falando de calquera tema, calquer lugar e tal, e que non sexa sempre, porque senón afobamos. Sí, a cultura galega, sen un corpus de traducción potente, está renga, non anda. Comentabas ti a necesidade de que haxa cada vez máis traduccións ao galego, pero outro día en Facebook alguén subiu unha foto do libro de Deshonra de Coetzee, e literalmente unha persoa contestou literal, o malo das traduccións galegas é que adoitan chegar moito máis tarde que as casteláns, e cando chegan xa tes compradas e lidas as primeiras. Un erudito. Eu podría dicir unha anécdota a propósito dese exemplo, pero que ven niquelada. É que no primeiro ano de Rinoceronte queríamos combater precisamente esta idea. Entón, cadrou que... O libro de Barnes. O libro de Julian Barnes, efectivamente, Arthur e George. Resulta que Julian Barnes acababa de presentar este libro, nos contratámoslo ao mesmo tempo que se contratou para o Estado, en castelán, e sacámoslo antes. Lanzouse este libro, a edición en galego, chegou ás librerías galegas antes que a edición en castelán. E como chegou este libro sen ter, digamos, o apoio ou o respaldo da súa versión en castelán, a maioría dos libreiros non sabía que era aquilo, non sabían se era unha obra menor de Barnes, non sabían o que era, quedou arrombado e non se vendeu prácticamente nada. E as devolucións foron tremendas. E tivemos que sacalo outra vez despois, cando saiu a edición en castelán, para que a xente vise que, de todos os xeitos, o gran problema disto é que cando chega, pois, por exemplo, a edición de Arthur e George en castelán, en anagrama, vai para a mesa das novidades, mentre que cando chega a edición en galego vai para a esquina de gallego, que é ao fondo, á dereita, debaixo dunha escaleira, co cal, se non se pon un ao lado do outro, pois dá un pouco igual que saia simultaneamente ou incluso que saia antes, porque ao final a inercia mental do libreiro e do cliente contra a editorial. Eu creo que non é tanto un problema de que saian máis tarde ou o que digo, sabes, que non sempre é certo, é un problema de visibilidade. O mellor te enteraste moito máis tarde. O sea, no noso caso non, porque obviamente publicamos outro tipo de cousas, pero tamén se están publicando en galego ou traducindo galego
cousas que non están traducidas ao español, que non estiveron nunca. Non é unha cuestión de tempos, é unha cuestión de percepción. O problema é ese, non hai espazos nas librarías para o libro en galego e moito menos para as traduccións ao galego. Sí, en as que o hai son poucas e sempre as mesmas. Claro, sí, son as librarías que lle dedican espazo ao libro en galego e a traducción ao galego son 4. Eu recordo que en Cataluña, que tampouco a xente moitas veces pon Cataluña como exemplo, Cataluña está muitísimo mellor que nós, pero tampouco é a bicoca que moitos creen. Pero, aínda así, é habitual que nun momento determinado pois haxa unha parte dos lanzamentos editoriais que estea simultaneamente en castelán e en catalán. Non todo, porque, como digo, a industria en castelán é moi potente. Pero algúns libros, pois imagina, pois o 20, 30 ou 40% das novidades deste mes pois están en catalán, en castelán. E o normal, en calquera librería, ou na maioría das que eu visitei, é que na mesa de novidades ou no recanto no que teñan as novidades, teñan un exemplar en castelán, en catalán, en castelán, en catalán. O sea, iso é o normal. Non sei se se venderá tanto, seguramente non se vende un exemplar en castelán por un en catalán, pero pues da igual, pues o que non se venda mételo debaixo, pero xa esa idea de poñelo aí está claro, ¿no? Que o que identificase é a obra e o autor, e despois a lingua, pois é unha cuestión secundaria, pois que cada usuario pues, decide. Aquí non, aquí é que as novidades en galego non existen directamente, as novidades internacionais en galego non existen, da igual que saian simultaneamente co castelán. De todos os xeitos, retomando a idea que lancei antes, eu quitaríalle ferro ao asunto, trataría de non dramatizar. No seu momento para mí foi un shock, visto que vos contei de Julian Barnes, pero creo o que hai que facer é contextualizar e facer o posible, intentar adaptarte, nadar entre dúas augas e intentar darlle para adiante, non? Entón, por exemplo, unha cousa que a min me chamou a atención foi cando montamos unha colección de novela gráfica hai uns anos, contratamos un director de colección que era Breixo Arquindei, que é un gran erudito en cómic, confeccionounos a lista de obras e puxo un pouquiño de todo, puxo pois, obras fundacionais da novela gráfica, pois outros que tiveran moito éxito, etc. E estaba, por exemplo, Persépole, que, claro, é un libro moi interesante, xo tiña, como moitísima xente, e comenteille, pero isto para que o poño, isto xa ten que o queira ler, seguro que xa o leu en... Non, pero iso ten que estar, Bueno, pues, non sei canto tempo hai que lanzamos a colección esta, pues, igual hai 8 anos ou 10, que non recordo. E o título que se segue vendendo e que se segue reimprimindo é este. Entón, hai algo de mito niso de que non é que xa o teño, tal. Ou, por exemplo, pues, citando de novo un instrumental de James Rhodes, pois se buscades por Twitter, nas referencias así máis recentes, houve varias persoas que xa o leran en castelán e o compraron outra vez para ler en galego e para pues, revisitar o libro unha vez máis e incluso achegarse a él pues, coa perspectiva distinta, probablemente de máis proximidade, complicidade, empatía, ou que sexa que lle dá. Nos tamén o temos comprobado, de xente que pois eso, Orlando, que é o primeiro título que sacamos e que se sigue vendendo bastante ben e tal. E aí eso, a persoa eso, que lle encanta o libro, que lle encanta a autora, que tal, que o ten en varios idiomas, que ten varias edicións. Ás veces o tiran outras edicións ou tiran outras linguas por tirar o castelán polo galego, iso tamén se dá. Supoño que con títulos así, pois máis eso de culto, de tal, non? Pois, por exemplo, pois iso, ostras, está en galego, pois xo liches, pero é un libro que o tes para ter, porque che gusta, para... Sí, logo, eu estou pensando en dous casos de noso. Un é Siri Husbeth, que lle deron o premio Princesa de Asturias, e a partir de aí xa vendera ben, e tivemos que contactar coa xente para facer máis libros. Mesmo cando non houbo apenas publicidade, mesmo aquí, nos medios en Galicia, publicitaban o veranse El verano sin hombres, en castelán, non nos publicitaban como se non existise a traducción ao galego. E logo un máis recente de agora desta etapa de confinamento que foi A Peste. A Peste foi un boom editorial este ano precisamente por este problema de crise sanitaria.
en galego podía volverse, pois non o foi a peste. Entón, cada libro, quero dicir con isto, cada libro, no noso caso non hai unha fórmula que, bueno, se hai unha versión en castelán non vai funcionar, se hai, non, cada cousa é distinta, eu non son capaz de chegar a unha conclusión clara. E ese tipo de comentarios a mí máis me parece unha excusa propia que se axuste á realidade do sistema editorial galego. Dá-me impresión, puidendo haber certa verdade, pero non sei, os lectores en galego creo que ao final dá-me impresión que como precisamente son poucos saben elixir ou saben onde está o truco e onde está o calote. Eu, por afondar na polémica, engadiría tamén que hai, por suposto, o caso de medios ou opinadores que falan da edición en castelán e non da edición en galega, pero tamén os hai en medios galegos que falan da edición portuguesa, habendo edición galega. Citan a edición portuguesa. Me parece estupendo para quen lea portugués, pero igual nun medio en galego, pois, os lectores esperarían unha cousa. Falabas ti antes, Moisés, do caso de Cataluña, de que ás veces con determinados títulos é que saen a vez a versión en castelán e a versión en catalán. En ese sentido, unha cosa que tamén se escoita e preguntado dunha forma moi inocente, podería darse o caso de o por que non se chega a publicar, por exemplo, a vez, ou se sería posible autores destes tipo bestseller, non sei, Ken Follett, Stephen King, non sei, dese tipo, a vez en castelán e en galego. Nos, nestes 15 anos, pensamos... Preguntada moi inocente, Sí, no, pero non, ten un fondo moi interesante o que dis. Nos fixemos, hai, non sei, 12 ou 13 anos, unha iniciativa que era tamén moi inocente, moi cándida. Era unha colección de peto en galego que era non dunha editorial, sino dun grupo delas. Había títulos, o sea, o formato era común, pero había títulos de Rinoceronte, títulos de Urco, títulos de Positivas. E todo isto era polo feito de que non había libro de peto en Galicia. Moitas voltas lle demos, ao final chegamos á conclusión de que, en xeral, quen compra libro en galego non quere forrar, é dicir, tampouco compra tantos libros e ao final pois o que quere é unha edición un pouco máis xeitosa. E despois hai unha serie de circunstancias que non conducen a que o formato pois, económico de peto ou de bestseller sexa posible en Galicia. Pois, a falta de un sistema de transporte público metropolitano, como podería ser, ou as propias dimensións do país, non? Isto ocorre tamén en Islandia, que é un sitio que a mí me gusta poñer de exemplo. En Islandia, aínda que non hai outra lingua concorrendo, realmente si hai, que é o inglés, pero iso xa digamos que sería outra cousa, pero quero dicir que os libros se publican en Islandia, se publican en islandés, nada máis. E o que ocorre é que en Islandia non hai libro de peto tampouco, porque esa poboación de 200 e pico mil habitantes, pois, en fin, non dá para moito máis que unha única tirada. En Islandia tampouco hai libro de fondo, é dicir, os libros sácanse, o que se vende, vendeuse, porque claro, unha vez que vendes, pois, o mellor 1000 exemplares, pois é un risco, se vendes 1000, gañaches diñeiro, se reimprimes, o mellor quedas con 800 en vender. Entón, quero dicir que, dependendo das condicións, das características dun mercado literario, unhas fórmulas poden ser adecuadas e outras non. Entón, eu creo que non hai que tolear tampouco con esta idea de sacar simultaneamente. Non, de feito, está pasando xa incluso co castelán, que nos queren vender como unha lingua aí, coa cual podes ir a calquera sitio, o castelán, todo o mundo pasa ao Tíbet, entenden castelán. Non, porque o castelán incluso, a pesar do seu mercado enorme, comparado co galego, non é tan enorme como o mercado en inglés. E non tanto polo número de falantes de inglés como lingua materna, senón como a xente que é capaz de acceder a un libro simplemente porque está en inglés. Entón, hai moita xente, eu recordo nos primeiros tempos de Amazon, cando só estaba en Estados Unidos, que moita xente compraba libros en Amazon en inglés porque non estaban en castelán ou eran difíciles de atopar, etc. Entón, como digo, non hai que facer esquemas en paralelo co castelán e co galego e con outras linguas.
pois o castelán, pois igual está ben cederlle a parte do libro económico, do bestseller, etc., do libro de peto, e para o galego pois hai que facer outras cousas. E o mellor hai obras, hai títulos que sí poden coincidir en castelán e o galego, pero igual non simultaneamente. Igual cando sai un libro determinado que funciona, que é un bestseller e que ves que aínda ten algo de percorrido, pois o mellor podes considerar a opción de publicarlo en galego 2 anos despois de que xa saliu en castelán, como estes títulos que vos mencionei antes, porque aínda ten algo de percorrido. Entón, como digo, volvendo á idea de desdramatizar e non abrirnos as veas aquí pola nosa terrible situación, eu penso que hai moito campo para navegar, para amoldarse, acomodarse e facer cousas que o público agradeza, que aumenten a oferta literaria, sen endebedarse, sen tampouco facer da nosa vida unha misión para redimir a lingua, non? Nin o país. Se queres añadir algo máis? Sí, nas nosas previsións o que pase ou non pase no castelán é absolutamente indiferente, no? É outro mercado. Ben, é certo que nos come, como dixo Moisés, pero bueno, non é un factor a ter en conta para publicar ou non publicar un libro, para nada. Para nós non nos caso tampouco. Creo que deberíamos, sí, eso, traballar un pouco sen preocuparnos demasiado deso, de que tratar de construir este sistema, este mercado, esta tal, con independencia, porque nunca non ten sentido tratar de reproducir os esquemas doutro sistema ou de tratar de... Non hai lugar para esa... para poñerte a competir con iso. As dinámicas son distintas, claro. É certo que E non teñen, compartimos... porque, o sea, tampouco ten nada de malo que sexan distintas. Claro, de feito, nós hai veces que, por exemplo, no caso do noso selo Sushi, que edita en varias linguas, bueno, basicamente en galego e tamén algo en castelán, hai veces que quedamos un pouco desconcertados ao ver que determinado libro non está en castelán, sendo un libro que ten certo tirón, e pensamos, como non está en castelán, de feito, sospeitamos, se non está en castelán, é que o editor de preferencia en castelán non lle viu posibilidades, e danos un pouco de canguelo, claro, porque pensamos, a ver, non somos aquí, estamos en provincias, non temos a visión de país estatal que teñen outros, que teñen aí olleadores e tal, e a veces levamos unha sorpresa, porque vamos aí, ao final decidimos publicar tal libro, porque nos parece que objetivamente non hai ningún motivo para non publicarlo, un libro que pode ter tirón comercial e tal, e vemos que efectivamente é así, é dicir que aínda que o sistema editorial e literario en castelán é moito máis potente, non é infalible, e hai veces que nos atopamos ocos nos cales. Entón, penso que o interesante é convivir e aproveitar as sinerxías, encher ocos, aprender tamén, evidentemente, a experiencia que che dá, o feito de que determinada editorial en castelán probou sorte tamén no mercado galego con un determinado libro, entón, igual, sacalo en galego non é rendible, non? Só que buscas a rendibilidade máis que outra cousa. Xa para rematar esta mesa redonda, gustaríame tocar o tema da relación entre administracións públicas e a traducción, non? Porque é innegable a necesidade de fornecer a cultura e a literatura galega coas traducións a nosa lingua das mellores obras literarias estranxeras. Nese sentido, querería centrar este bloque na relación das editorias especializadas en traducción coas axudas a traducción. Quero sacar aquí á mesa unha serie de preguntas, van ir todas xuntas, contestades as que queirades, non? Por unha banda, poderíase ose traducir en Galicia sen axudas institucionais? Que vantaxes e problemas hai co modelo actual de axudas a traducción do goberno galego? E sabedes como funciona isto noutras partes do Estado, como no caso de Euskadi e no caso de Cataluña? Se pode traducir sen axudas, no noso caso, o 90% dos libros non teñen ningún tipo de axuda. E o 10% que si a teñen, a axuda ata o momento foi sempre a pagar íntegramente os honorarios do traductor. A administración entende a cultura galega mal. Dá faragullas,
sistema editorial hai unha parte que se prega esas faragullas e hai outra pequena parte que non. O sistema actual de reparto de subvencións de diñeiro público ás editoriais é pouco transparente. Ten uns baremos de puntuación moi mellorables. Este ano, un despropósito, están por sair. Bueno, e non sei cal era a outra pregunta, se coñecemos como funcionan os vascos e os cataláns. Funcionan cuns baremos, eu creo que máis transparentes. De feito, estivemos... Con máis diñeiro, funcionan con máis diñeiro. Con máis diñeiro, por suposto. Non recordo agora os criterios. Si as do Estado, as axudas para as estatais. Eu, cando falaba da administración, puntualizo que me refería á administración galega. Sí, sí. Eu, pola miña parte, a ver, se se pode sí, de feito faise, quero dicir, precariamente, é máis difícil e máis duro. O problema das axudas é que dá a impresión de que a administración as concibe aí dunha maneira un pouco como unha cousa que ten que facer, pero que non... É un trámite. É un trámite, non hai... Non teñen un criterio claro de cal é o obxectivo desas axudas para que non... Xa non só non hai un criterio claro, sino que probablemente non hai un convencemento de que sexan necesarias. E claro, a partir de aí pois van pasando estas cousas, estes despropósitos, estes cambios de criterios, este traballar sen escoitar a quen está traballando sen escoitar ou escoitando mal. Sí, eu mesmo non creo que haxa unha mala... Ás veces teño dúbidas, Sí. pero tendo a creer que non hai unha mala vontade, hai un desinterese, unha desinformación e certa ineptitude con respecto ao que se fai, e non lles interesa, non somos los del gallego, non é outra cousa. E culturalmente, pois teñen un nivel moi baixo. E aquí quero exceptuar as traballadoras, as funcionarias que están na xuta. E non me estou referindo a elas, eu estou me referindo aos que organizan o cotarro. E creo que hai moi pouco interese en que isto vaya mellor. De feito, xa non hai axudas a grandes proxectos, e hai para todo o país, para toda a industria editorial, as axudas a traducción son 100.000 euros, ou 120.000 e outros 80.000 do galego cara fora. Iso é todo. Eu, se me repites as preguntas, pensando un pouco fío. Era un bloque grande. Sí, no, básicamente era se se pode traducir sen axudas... Podese traducir, o que pasa é que non da mesma maneira. No noso caso, nos, dende o principio, dende a primeira forma de títulos que saiu en Rinoceronte, buscamos sempre todas as opcións de axudas que había. No caso pois, como digo, do primeiro ano de Rinoceronte, solicitamos axudas á Unión Europea, e deronos todo o que pedimos. O que pasa é que non repetimos porque era esgotador. Supoño que na Unión Europea están habituados ao calote en determinados países, era esgotador. Aparte de que nos obrigou a pedir un crédito para pagar, porque primeiro tiñamos que pagar nós e despois reclamar. Bueno, aproveitamos tamén a ampla oferta que hai en distintos países para axudas a traducción, porque a veces parece que é unha cousa específica de aquí, non? Que o galego está subvencionado e tal. Non, todas as linguas, pero o francés... A cultura está subvencionada polo xeral. O sea, se non queres ser esmagado polo inglés, pois ao final todos os países, como digo, Francia, Canadá, por suposto todos os pequenos, República Checa, Hungría, Polonia, bueno, Polonia pequeno ten pouco, pero... Entón, nós sempre, na nosa maneira de ver o noso traballo, intentamos botar man de todos os recursos que houvese posibles, non? E iso inclúe, por suposto, as axudas públicas. Se suprimiesen as axudas á traducción en Galicia, dende logo, teríamos que reconsiderar completamente a nosa forma de traballar, porque se basean nunha parte considerable neses ingresos. Como dixemos antes, este é un país no que se vende moi poucos libros, e queres sacar libros a un ritmo similar ao que sacamos nós, pois, os ingresos, se non veñen dos lectores, teñen que ver de algún outro lado. Entón, non se podería seguir desta maneira,
pero seguramente se podría seguir doutras, pois como se fixo antes de que existisen estas axudas, ou noutros países. Eu recordo precisamente cando sacamos Sushi Books, que sacou no seu momento títulos en éuscaro e en catalán, viramos axudas a traducción, non sei se cambiou moito a situación, pero daquela pareceume moi pobre o que había, tanto en éuscaro como en catalán, comparado co galego. É certo que dende entón ata agora empeorou moito, creo que se reduciu a metade ou máis os recursos que dotan estas axudas galegas, non? Pero pareceme que dentro do que había non estaba tan mal. A segunda pregunta, cal era? Espera. No, que ven eses problemas aí co modelo actual de axudas? Todo ten... Ese todo mellorable, claro, todo, como se podería mellorar? Todo é mellorable. A ver, evidentemente aquí o problema básico é que se reduciron a metade as axudas. Eu a veces, pois, non sei, cando vou por ali, pola miña vila, por Cangas, vexo unha destes cartéis de obras de beira rúa, ou asfaltado de camiño, ou canalización dun desaugue e tal, e pon ali 200.000 euros e penso, vaya, mira, ese anaco de beira rúa costou tanto como todas as axudas á traducción de Galicia, non? Entón, claro, depende de con que o compares. O mellor o parroquiano dali pois prefire que lle poñan ali o desaugadoiro, non que paguen unhas traduccións que a él non lle interesa. Entón, todo é discutible, todo é mellorable. Nos, nestes 15 anos que levamos producindo e publicando, presentámonos a todas as convocatorias de axuda a traducción da Xunta e a moitas de moitos outros países, e aínda que pensamos que máis ou menos lle temos collido o sistema, en absoluto, é dicir, dun ano para outro tes unhas sorpresas alucinantes, non? Como esta última convocatoria, donde eliminaron o criterio da extensión do libro, é dicir, tiñas un libro de 50 páxinas ou de 100 páxinas e outro de 300 e a Xunta parecíalle, ou a comisión que avaliou isto, pareceulle que esa diferenza de páxinas pois non era relevante, non? Entón daban a mesma cantidade sen ter en conta. Entón, que todo é discutible e mellorable? Claro que sí, pero penso tamén, cando hai anos, a Xunta non lle valía, a hora de certificar o pagamento aos traductores, non lle valía que o traductor estivese en nómina, co cal dixi, pero isto, vamos a ver, unha administración pública que prefire que teñas a alguén contratado, bueno, contratado non, que lle fagas unha encarga e lle pagues unha factura fronte á opción de telo fixo en nómina, o sea, non tiña moito sentido, e iso foi unha mellora que se fixo, non? Entón, todo é mellorable, pero, en fin, penso que hai cousas peores. E a última pregunta, non sei se había alguna máis, ou se xa está. Non, que como funciona isto noutra parte do Estado, como, por exemplo, en Cataluña ou en Euskadi? Como digo, eu mirara naquela altura e parecíame peor, máis engorroso, dende logo non era mellor que o que tiñamos aquí. E despois, claro, nos pedimos axudas a Canadá, a Francia, a Islandia, a República Checa, temos unha visión bastante comprensiva. A Finlandia, a Israel, e vemos que hai unha diversidade moi grande. E o sistema, o modelo galego, non está entre os peores. É dicir, hai cousas que ves noutros países que son tan de caixón que dices, pero por que non o fan en Galicia, se isto cae de caixón? Non o sabemos, pero despois hai outras cousas que ao revés, que noutros países as complican de forma incomprensible, co cal, a ver, todo ten as súas melloras, tamén depende moito das tradicións burocráticas de cada país. Hai países como os nórdicos en xeral, onde se fían, digamos que están afeitos a que a xente sexa máis ou menos honrada, entón non che piden certificados, non che piden cousas desas, senón que, claro, queren asegurarse que o traductor cobrou, entón, mandalle un correo electrónico, ti cobraches, e diste, que maravillas, e non ter que mandar un certificado do banco, non sei que, non sei canto, e hai outros, que é todo o contrario. Por exemplo, con Israel é un pesadelo, porque hai ali unha especie de comisariado político estatal, que é o que xestiona todas as... A marxe de que unha editorial poida ter un acordo, un autor poida ter un acordo cun editor estranxeiro, non? Enrevésalo todo dunha forma innecesariamente complicada. E, como digo, o caso das axudas galegas está nunha posición intermedia. Bueno, pues con isto se rematamos. Moitas grazas, Alejandro, Celia, Moisés, un placer tervos aquí. Aplaudimos ou aplaudimos?